Modalidade de libraría. Pola súa intensa actividade libreira, desenvolvida tanto a nivel particular como colectivo, pola súa gran implicación co mundo do libro, especialmente co libro galego, por unha gran achega solidaria coas actividades dos libreiros galegos e pola súa decidida aposta pola innovación tecnolóxica, o xurado acordou concederlle o premio á Librería Cartabón de Vigo. Alcalde de la Lima. Boa tarde a todos, vou ser moi breve. Estamos moi contentos de recibir este galardón. Pillónos un pouquiño de sorpresa, porque non contábamos con él, que son por outro lado os que máis prestan. E quería compartir un anaquiño con todos os libreiros e libreiras que na súa labor do día a día apoiamos todos un proxecto común e facemos unha profesión digna a nosa. Por outro lado, pois, non teño nada máis que decir, agradecer ás persoas que nos nominaron e nos propuseron para estes premios, así como os que nos votaron. E nada máis, saúde e boas lecturas para todos. Gracias.